A ver, Home, pero xa está aquí outra vez. A ver, que quere que lle diga? Sardo, que? Que tal, Que tal outra vez? Todo ben? Teño que lle dar a mão outra vez. Pase Que para ali. mantén Pase para ali e séntese ali. Ai, Oiu, recórdolle que me debos 400 euros das consultas de atrás, eu volvo a recordar, vale? que barbaridade, solo pensa nos cartos, ainda non me sentei, home. Aquí cada un mira polo seu, entende? Séntese se quere, veña. Eu que lle podo facer, se quere, eso sí, métolle despois a consulta doxe, xa lle cobro as dúas, cobrolle todo xa xunto, se quere. Parecelle ben? Faja usted como vexo. Vale, perfecto. Ai, Bueno, pues nada, tal, dígame, a digo, ver, aquí viñamos, a ver, viña, conteme. Pois veño por o... Dígame. Hostia, por que veño eu? Por? Veño por o... Por? Por... Ai, como timos a cabeza, Lisardo. Estamos vos. Vou dicir unha cousa. Memoria de vello, casamento de coello. O qué? Chamoume Coello? No, Mira no. que lle fendo a cabeza. No, a ver, non lle chamo coello. Dígolle que, a ver, a memoria na terceira edad non se pode fiar un moito da memoria na terceira edad. É como os coellos, que os coellos non sabe. Están todo o día aí. Non, cara, É como fan, con coello, a memoria. Non entende, porque os coellos non se casan, eu non. Bueno, é igual, deixo, é igual. Que sinvergüenza. Olvídese do tema, pois eso, que lle Non, decía da pero memoria. ten razón no da memoria, porque a veces esquezo cousas. Ás veces esquezo que estou casado. Ostras, pois eso que é preocupante. Debo ter aí un problema memórico. Pois ten un problema, Lisardo. Bueno, pero mire, voulle dicir unha cousa, hai que se coidar, hai que se coidar. Xa. É máis, a ver, o deterioro cognitivo... Cognitivo, que con eso? Cognitivo, Lisardo, deterioro... Deterioro cognitivo... Cognitivo, aí está, que ben pronuncio. Deterioro cognitivo, cunha dieta saludable e ejercicios cerebrales, co eso solucionase, entende? Exercicios cerebrais. Efectivamente, querido amigo. Así non. Eu fago moito exercicio cerebral cando vou á taberna a beber as tazas. Bueno, Lisardo, a ver. Elle a miña gimnasia cerebral de cabeceira, que lle parece? Que me parece? Parece que é usted un animal, yo un ignorante, hombre. A ver, cando lle digo ejercicios Ben, cerebrales, pois, ejercicios cerebrales, Lisardo, é tirar a mente activa, traballar a mente, entende? Son par de letras, cousas desas, así para ti traballar a mente. Xa para Efectivamente, efectivamente. A mí gusta má de fideos, ya de estreliñas, pero a sopa de letras a mí non me sabe nada. Pasatempos, ignorante, pasatempos. pasatempos, inculto, que é usted un inculto e un ignorante. Hai que lle explicar todo, hai que dar todo masticado, Dios mío. Que cousa, me cago en la leche. Me cago no precio da gasolina. Levo aquí 5 minutos, xa me chamou Coello, chamoume Parvo, No. chamoume ignorante. No, a ver. Pero usted que pensa de mí? A ver, tampouco... Usted pensa que porque son vello que son parvo? No. Ou pensa que porque son da aldea que son parvo? No, Non, dígame a verdade, a mí non mande con... A ver, a ver, mire, vou dicir unha cousa, ao final vai me dar a razón, Lisardo, a ver. Antiguamente, sobre todo antiguamente, Vamos sentar. a xente das aldeas, sobre todo antes, a xente das aldeas non tiña as mínimas oportunidades que ten a xente das cidades, entendes? É certo. É certo ou non é certo? A ver, que non digo nada das aldeas, pero bueno, xa pobre xente, xa bastante tiñan, oye, se está nunha aldea, pois xa entendo que... Vou poñer de peuta. Pobre xente. Vou dicir unha cousa, señoritingo do carallo. Usted pensa que porque estudiou en Santiago, porque seu pai tiña cartos, estudiou no ali, usted pensa que é máis listo que a xente da aldea? No, Lisardo, non digo eso. Vou dicir unha cousa. A xente da aldea somos moito máis inteligentes que a xente da ciudad. Bueno. Cuidado, non. Agua na A ver, home. vida. Porque, vou dicir algo. A xente da aldea, polo menos, non imos 4 ou 5 veces no día ao supermercado, entende? Xa, sí, eso sí. Verdad? Sí. Nin andamos pedindo as cousas por o armazón ese, entende? Amazon. Amazon o carallo. Vale. Entende? Ya está, non digo máis nada. Usted pensa, claro, usted ten unha carreira, pensa que é máis listo que a min, é máis listo que a vos, é máis listo que a todos. Vou dicir unha cousa. Lisardo, Usted sabe enxertar unha cepa? no. Saben que lúas se botan os nabos? No. Puta idea. Sabe como se fai a zorza pos chourizos? Comelo sí, pero... Sabe os comer, Comelo sí, no, comelo... Sabelle mirar o aceite ao chimpín? No. Puta idea, non sabe ni onde leva a cala. Chejar, meter a chave, se non ten aceite, que arda e o carallo. Xa. Entende? Home, a ver. Bueno, pero tampouco...
Ainda lle vou dicir máis. Usted que é doutor, sabe como se capa un porco? No, Lizardo. Nin idea. Ainda vos estou por soar que non sabe distinguir un porco dunha porca. Pois é verdade que non. Pois é verdade que non, pois por consiguiente usted é unha burra con unha bata blanca ao lombo, entende? Cago na vida. Vale. Xa está, home. A ver. A xente da aldea temos a sabiduría dos nosos antepasados, entende? Temos a cultura da agricultura, entende? A xente da aldea, cago na vida, quitamos a fama do mundo. Cago na vida, se non morrían de fama lá nas ciudades, hombre. Viva o rural, carallo. E viva Morbello. E viva Galicia. E viva Joyoso, e Manolo Abad. E viva o rural, me cago en la vida. Me cago en tal, me cago en la vida. Sí, señor. Non ten ni idea. Lizardo. Cago, señoritingo. Lizardo. Que carallo quere? Unha cousiña, a ver se se acorda de me pagar, ó. Quere cobrar? Home. Sabe o que lle digo? Memoria de vello, casamento de cuello. A la bella. Por favor. Solo pensa en cobrar.